Bruxelas prepara futuras limitacións á pesca de fondo que afectarían a artes menores como miños, voo de vara ou tramallos. Para a Confraría de Rianxo suporía un duro golpe económico. O cultivo de mexillón, o marisqueo e a pesca de baixura atravesan momentos convulsos. Nalgúns casos, estas actividades están a verse ameazadas ou mermadas polas novas directrices europeas ou a presión de organizacións ecoloxistas. Os plans de Bruxelas e doutras institucións europeas de impoñer limitacións e restriccións á pesca con artes de fondo en augas comunitarias alertou esas medidas afectarían tamén a artes menores existentes na comunidade e cun uso moi estendido como os miños, o voo de vara, os trasmallos ou os rastros de vieira. Sí, a verdade que non se entende cando desde Europa promocionan a pesca sostible, a pesca de cercanías, de pequena escala, como é a pesca artesanal, e agora veñen con estas limitacións o que é as rías gallegas, sobre todo a Ría da Arousa, penso que é a máis afectada en este aspecto, por o tema de voo de vara e de trasmallo que ten moitos barcos estas artes. En Rianxo, o voo de vara é unha das artes máis importantes da zona, que a día de hoxe máis de 80 traballadores están adicados a iso. En Rianxo somos 42 barcos, unha media de 2 persoas por barco, son 44 persoas que viven directamente deso. 84 persoas que viven directamente deso. Para nós é moi importante como pesquería, porque sempre dicimos que Rianxo ten 3 artes, que son as máis importantes, que é o marisqueo, voo de vara e xeito. E vamos a intentar defendelas como sea. Desde a Confraría de Rianxo non entenden como poden tomar este tipo de decisións sen saber a situación de realidade que se vive no mar. Sí, o que non entendemos é que a día de hoxe temos unha chea de políticos e nadie está defendendo o sector do marisqueo, o sector da pesca. Eu penso que é hora de que empecen a decirlle a Europa como son as pesquerías aquí. O que non é normal é que cando foi do xeito que chegamos alá a explicarlle e pensaban que os nosos barcos eran os barcos aos que levaban aos barcos grandes a pescar. Pensaban que eran os que levaban os pasajeros. Non entendemos esa forma de pensar. Nós temos que ir ali a explicarlle a nós. Nós somos mariñeiros, nós temos que traballar e os políticos terán que explicarlle a esa xente como se traballa aquí e que fan as cofradías aquí tamén. A Confraría de Rianxo sentenciou que estas limitacións suporían unha perda de traballo para gran parte do sector. A ver, estou de acordo que hoxe en día hai que justificalo con estudios e con datos, pero bueno, eu penso que estes estudios e datos xa debían de estar realizados xa moitos anos atrás, xa debía de haber un seguimento, porque a día de hoxe hai plans para todo, e eses plans, os datos están aí, na red, que hoxe hai un servidor onde salen as capturas de todos os barcos, que é o que pescan, cantos quilos, precios, sale todo. Nós sabemos de sobra o impacto que ten sobre a Ría da Arousa, sobre todo. Vemos que a facturación que hai nesas artes é moi grande, e se iso desaparece, vai notar moitos pueblos da Ría da Arousa. Así, desde a Xunta alertaron das consecuencias que terían estas limitacións. Nesta liña xa están a traballar con 2 informes, un referido ao peso que artes menores de pesca de fondo como rastros, vous, miños ou trasmallos teñen na frota galega e outro sobre o impacto socioeconómico que terían as posibles restriccións sobre a pesca de fondo tanto no sector pesqueiro e litoral como no que faena en augas comunitarias e internacionais. Porque se nos sacan voo e trasmallo, que artes nos quedan? Estaríamos limitados, porque tamén me parece que estamos miños e o rastro de vieira, quedarían nos nasas, línea cordel, eso non é viable para nadie. Co obxectivo de contrarrestar os plans para limitar esta actividade, a Consellería do Mar tamén mantivo encontros a semana pasada con autoridades pesqueiras da Bretaña francesa e fará o mesmo próximamente con outras de Países Baixos ou Irlanda, co ánimo de selar alianzas, dado que, como Galicia, contan con frotas que se verían afectadas por estas restriccións á pesca de fondo.